os maios e as letras galegas, que este ano están dedicadas a Begoña Camaño. En primeiro lugar, quixéramos agradecer á dirección do noso centro por facilitarnos todos os permisos e todos os medios para que esta festa se leve a cabo, tendo en conta todo o que supón en canto a organización. Tamén é necesario dar as grazas aos responsables do comedor escolar, ás cociñeiras e ás nais colaboradoras para proporcionarnos este xantar colectivo ao aire libre, que permitirá a unión do alumnado e o profesorado dos diferentes niveis educativos. Pedímosvos, por favor, que teñades en conta a importancia de coidar o pato, recoller o lixo e manter as instalacións limpas ao longo da xornada. Dámosvos a benvida á festa e pedímosvos que vos sentedes libres de cantar, bailar e unirvos espontaneamente. Como dixemos no inicio, hoxe celebramos tamén o Día das Letras Galegas 2026. Para iso, temos o prazer de contar nesta xornada cun pregoeiro de honra que moitos que nós xa coñecemos, Richie Casar, que xa visitou o noso centro o ano pasado para facer unha foliada na biblioteca. Richie é mestre de música no CEIC de Teixeiro, escritor, autor de Foliada na Vila, compositor, lenda do Bravú, membro da orquesta Bravú Xangai e ten unha ampla traxectoria como músico. Podemos citar, por exemplo, o concerto das Letras Galegas de 2025 do Consello de Cultura Galega que coordinou expresamente para a celebración. Por se fose pouco, ten un nexo común co noso centro, pois a súa muller foi alumna deste e na actualidade están escolarizados os seus sobrinhos. Hoxe Richie está convidado ao noso centro como pregoeiro deste Festival das Letras Galegas 2026, xa que é a vez sobrinho e neto de Rosa e Adolfina Casás, dúas das cantareiras pandereiteiras homenaxadas nas Letras Galegas 2025. Por tanto, vai exercer hoxe de eslabón desa cadea, axudando a enraizar o noso compromiso coa recuperación e a transmisión das nosas letras e nosa música. Un aplauso para él, por favor. Moitas grazas, Richie. Esa palabra. Hola, que tal? Escoitades ben, non? Sí? Pois imos empezar coa liturxia que non sei se coñecedes. Eu vou dicir Medre Monfero e vos tedes que dicir Medre! Estamos? Medre Monfero! Medre Monfero! Máis forte, Medre Monfero! Moi ben, empezamos ben. Bo día a todos os que estades aquí, celebrando este Festival das Letras Galegas. Hoxe é un día de festa, porque as nosas letras son tamén moi festeiras. Estamos a celebrar a nosa cultura, unha cultura que nos axuda cada día a vivir e desfrutar desta terra nosa. Galicia, un aplauso para Galicia! E parte moi importante desta cultura nosa é a lingua galega. A lingua que usamos cada día para comunicarnos na escola, na casa, na rúa, cos amigos, coa familia. E esa era a lingua que falaban estas dúas mulleres que tedes aquí atrás, que son Rosa e Adolfina. Vou nos traer para aquí. Estas son Rosa, que era a miña boa, e Adolfina, que era a miña madriña. Rosa e Adolfina, que eran cantareiras. Este ano, como sabedes, as Letras Galegas están dedicadas á escritora e xornalista Begoña Camaño, da que de seguro os vosos mestres vos falaron moito estes días, verdade? Porque se hai un lugar en Galicia donde se celebran as letras galegas como Dios manda é nos colexios e nos institutos, como este que é unha mestura entre colexio e instituto. Por iso, en vez de estar dentro das aulas, hoxe estamos aquí fora, ao aire libre, disfrutando dunha romería! Medre romería! Medre romería de Monfero! En clave de romería me dirixo a vos, alumnos, profesores, para convocarvos e animarvos a desfrutar desta festa que xa comezou. Desfrutar a través da música, da xuntanza e do compartir. Tedes a inmensa sorte de estar nun colexio rodeado de natureza. Non todos os colexios son así. Árbores, prados e un ceo limpo. Non como eses colexios e institutos da cidade rodeados de... A ver, eu digo unha cousa dos institutos e colexios da cidade e vos decides bah! O fume dos coches? O cemento gris? Os patios sen árbores? Os profes de 90 anos? Claro, porque vos
Sabedes que os profes da cidade son profes moi maiores, moi feos, moi vellos, todos teñen 90 anos. Pero os profes das aldeas son profes moi guapos e moi novos, como os profes que tedes vos. Medren os vosos profes! E os profes da cidade? Claro, porque os profes dos colexios das aldeas son tan guapos para facer nenos guapos como sodes vos. E temos un lugar ideal hoxe para facer aquí unha romería. Coa excusa de celebrar un santo ou unha santa, neste caso, Santa Begoña Camaño, facemos esta quedada para xantar, cantar, tocar e bailar e estar xuntos. E os que non lles guste, que vayan para a clase a facer divisións. Que vos parecen as divisións? O ano pasado, as letras galegas lembraron as cantareiras, esas mulleres como Rosa e Adolfina, que sabían tocar e cantar para os demais. A miña avoa, Rosa, e a súa tía Adolfina deixaban de cantar e bailar cando tiveron que ir á emigración ou cando os seus fillos medraron e foron para as cidades. Para a Coruña, por exemplo. O meu pai foi para a Coruña. Elas pensaron que o seu xento de cantar morrería, que ninguén máis cantaría como elas. Pero, por sorte, isto non foi así. Festas como esta de hoxe fan posible que nos xuntemos e sigamos bailando e cantando en galego, como levamos facendo miles de anos en Galicia, e hoxe seguimos a facelo. Rosa e Adolfina foron dúas das homenaxeadas no Día das Letras de 2025, porque conservaron o seu xeito de cantar e tocar. Como tamén saben tocar e cantar e bailar os rapaces e rapazas de Monfero que hoxe están por aquí, algúns do grupo folclórico, outros non, pero que saben cantar, tocar e bailar. E ides velos aquí facendo festa con todos vos. Polo tanto, animamos a todos, alumnos e profes, a facer como Rosa e Adolfina, que alá donde ian levaban a súa bandeireta e poñense a compartir o seu arte. Así que despois de ter a barriguiña chea, como estades facendo, disfrutaremos do arte de Begoña Camaño e despois da celebración dos mallos. Sacade fora o arte que levades dentro, que é moito, e a bailar, tocar e cantar na nosa lingua que hoxe está de festa. Medre Monfero! Medre os de Peibirse da Cela! Medre os nenos e nenas de Monfero! E os profesores? Ah, pensei que iban a dicir boa. Medren! Boa festa a todos, felicidades e que teñamos un bo día. Moitas grazas, Richie, polas túas palabras. E damos oficialmente por inaugurado este Festival das Letras Galegas 2026, adicado este ano á escritora Begoña Camaño.